de persoal que me impide poder asistir a hora que estaba previsto. Hoxe falamos nesta comisión por primeira vez, pero non no Parlamento, sobre a grave discriminación lingüística que sufriu unha menor no centro hípico de Casas Novas por falar en Arteixo. Unha discriminación que, segundo relatou a propia nai, se pode ver en frases como as que as monitoras que traballan neste centro hípico pois lle decían a unha nena que iba ali falando na súa lingua habitual, que é a lingua galega. Frases como: te explicas tan mal que no te entiendo, es que a ti no te entiendo como hablas, ou, cando pasaron a unha fase un pouco máis agresiva, como: yo, si te hablo castellano, tu obligación es hablarme castellano, ou aquí todos hablamos castellano e tú tienes que hablar el castellano. Unha situación que levou a que unha nena que empezou con moita ilusión este campamento, co paso dos días cada vez estivera peor, fixo tamén que a súa nai puxera en coñecemento dos responsables do centro hípico a situación que se estaba dando. Creo que é importante tamén aclarar que o único que solicitaba esta familia era que se respetara o dereito desta menor a poder utilizar a lingua naquela se expresa con normalidade, que é a lingua galega, e que ante este tipo de requerimentos por parte da nai, a resposta que lle deron os encargados do centro hípico é que tiña que entender que ali non todo o mundo falaba galego e que tampouco era unha cousa que tivera tanta importancia, é dicir, naturalizar a discriminación e mesmo intentar facer que esta nena ou esta menor se sentira culpable por o simple feito de falar a lingua propia deste país. Quero tamén sinalar que de maneira indirecta, aínda que o centro negue que o problema se producira, si hai algún tipo de dato que fai indicar que eles realmente saben que ese problema existe. E para nós, un dos indicativos máis relevantes disto é o feito de que o propio centro lle devolve a totalidade da matrícula nai, a pesar de que a nena estivera participando durante unha semana nese campamento. É dicir, que eles o que intentan é tapar o problema, esconder, digamos, esta auténtica vergoña debaixo da alfombra e intentar que a nai non sacara a luz pública o problema. Por lo tanto, nós tamén creemos que é evidente que hai moitas probas e moitos indicios de que estes feitos se recoñeceron. Clarísimamente temos moi claro que ninguén denuncia unha situación deste tipo se non se produce, e nós, desde logo, temos que parabenizar a valentía dunha familia que quere defender a dignidade da súa filla e que non está disposta a aceptar nin con resignación nin con silencio unha vulneración de dereitos humanos tan grave, unha vulneración dos dereitos humanos dunha menor. A nós, desde logo, parecenos gravísimo que se humille a unha menor por falar en galego e, sobre todo, que neste país parece ser que se pode incumplir toda a legalidade vixente, pisotear dereitos humanos fundamentais sin que pase absolutamente nada. Porque nós creemos que hai unha legalidade, artigo 1, artigo 5 do Estatuto de Autonomía de Galiza, que di que o galego é a nosa lingua propia, que é oficial xunto co castelán e que temos todo o dereito de a coñecer e a usar e que ninguén pode ser discriminado por causa da lingua que fale. Temos un artigo primeiro da Lei de Normalización Lingüística que, ademais, un artigo que a Lei de Normalización Lingüística que di que os poderes públicos de Galiza adoptarán as medidas oportunas para que ninguén sexa discriminado por razón de lingua. Do mismo xeito, hai que lembrar que mesmo a propia Constitución, no seu artigo 14, di que hai que respetar os dereitos lingüísticos, que non pode haber ningún tipo de discriminación por mor da lingua que se utilice, e mesmo que desde o punto de vista dos usuarios e dos consumidores hai unha legislación que protexe as persoas a poder utilizar a súa lingua nas relacións que teñan de consumo. Os consumidores nas súas relacións de consumo teñen dereito a usar calquera das linguas oficiais da Comunidade Autónoma de Galiza e, polo tanto, non pode darse ningún tipo de amparo en base a que non existe, mesmo desde o punto de vista legal, un amparo da actuación que levaron este
destas nenas. Gustaríanos tamén sinalar que hai curioso como desde o ámbito de protección de menores non se teña actuado a pesar de que claramente se están vulnerando os dereitos dunha menor, que é moito máis grave desde o punto de vista da configuración legal que a vulneración, por exemplo, dos dereitos dun consumidor ou dunha consumidora. E que mesmo hai unha legislación vixente neste momento en Galiza que, en da que sexa dunha maneira tibia, tímida, que a nós nos pareza claramente insuficiente, ampara o dereito e recoñece os dereitos dos menores ao poder utilizar a lingua que consideren. Por o tanto, a nós o que nos sorprende é que ante unha vulneración deste calibre, ante todas as denuncias que se fixeron, por certo, que siguen moitas delas sin ter resposta por parte da Xunta de Galiza, o único que se fixera desde a Xunta fora chamar ao Centro Hípico Casas Novas. E como nos relatou o conselleiro, unha vez que lle dixeron que aquí non pasou nada, o conselleiro deu por boa a versión do centro hípico e, por o tanto, púxose de lado daqueles que están aflixindo, eu creo que unha violación tan inhumana, cruel, a unha menor por utilizar o galego. A nós parécenos que todo isto é, primeiro, claramente insuficiente, insultante desde o punto de vista do amparo das ilegalidades e non de respeto polos dereitos dunha menor, e creemos que realmente urxe e é necesario que esta actuación se corrixa. Por eso nós o que lle estamos pedindo ou o que estamos solicitando a través desta iniciativa é que o Parlamento se poña de lado da legalidade que ampara aos galegos falantes e en contra da discriminación lingüística que se está producindo, porque o grave o máis alarmante é que isto non é un caso puntual e illado. Hai moita xente que seguro que se nos relata a súa biografía viviu episodios destas características e nós o que non queremos son silencios cómplices que amparan a discriminación. Queremos abrir ventás, portas e que este tipo de casos saian á luz pública e, sobre todo, que as administracións non miren para outro lado, porque o galego é unha lingua tan digna como o resto de linguas e o que non se pode permitir é que se manteña este réxime, casi diría, de apartheid en moitos ámbitos do noso país. Por lo tanto, pedimos nesta proposición non de lei que se investigue a fondo o caso de discriminación lingüística dunha menor no campamento organizado polo Centro Hípico Casas Novas de Arteixo e que se tomen as medidas necesarias para evitar a impunidade deste tipo de actos. Tamén creemos que é importante que se poña en marcha un departamento dentro do ámbito da Secretaría Xeral de Política Lingüística ou do ámbito que se considere, non o especificamos en todo caso na proposición non de lei, onde se podan realizar de xeito gratuito denuncias por discriminación lingüística e que teñan todo o apoio xurídico e legal para poder denunciar este tipo de casos mesmo desde o punto de vista, digamos, xudicial, que creemos que sería unha cuestión tamén importante dado que estamos falando de dereitos humanos fundamentais. Agardamos que hoxe neste Parlamento nos poñamos do lado non só desta menor que foi claramente humillada e discriminada por falar en lingua galega, sino do lado da razón e do lado dos dereitos humanos. Moitas gracias. Gracias, señora Pontón. Turno por o Grupo Mixto.